queremos validar o plan de emprego. Na reunión o presidente da Deputación coruñesa, Valentín González Formoso, destacou os investimentos que o organismo provincial fai en materia de reactivación económica e de promoción do emprego a través do seu plan de emprego local. Segundo el, a través do PEL creáronse uns 7.000 postos de traballo, máis de 1.700 novas empresas. En el investíronse un total de 41,5 millóns de euros. O plan de emprego da Deputación da Coruña fala por si mesmo, non? É unha deputación que é unha estructura administrativa non vinculada á reactivación económica, pero que foi quen, pois, nos últimos anos de crear 7.000 postos de traballo, de amparar aqueles proxectos emprendedores da provincia da Coruña para crear máis de 1.700 empresas a data de hoxe e para haber invertido 41,5 millóns de euros nun ámbito que non era especialmente o seu, pero que agora, pois, é a gran bandeira desta Diputación da Coruña. Pola súa banda, o secretario xeral de UGT Galicia, Xosé Antonio Gómez, fixo referencia á situación preocupante en materia económica que hai en Galicia, poñendo en valor precisamente as políticas en materia de emprego impulsadas pola Deputación da Coruña. O sagrada é que unha administración, como neste caso a Diputación da Coruña, que non ten competencia nesa materia, pois este facendo unhas políticas de aposta polo emprego importantes cun orzamento presupuestario considerable nun contexto en que, como ben dicía o presidente, debería continuar ese paradigma de impulso por parte das administracións, algo que vivimos durante a pandemia, ese paradigma de esforzo inversor, tanto para políticas de desenvolvemento industrial, para políticas de cohesión social e, lóxicamente, para todo eso tamén é necesario unha aposta por as políticas de emprego. Na xuntanza tamén se abordaron as propostas do propio sindicato en materia de emprego para incorporalas aos orzamentos de 2022 do propio organismo provincial.